amigos e amigas, o meu nome é Noa, estou xa aquí porque estou farta, porque son unha das miles mozas galegas que estudou, que se formou grazas ao traballo dos seus e que agora está no paro ou con contratos precarios seguidamente. Unha máis das persoas que sufrimos a inoperancia dun goberno que nos bota fora da nosa terra. Bótanos fora da nosa terra porque cada día marchan 70 mozos e mozas galegos fora. Bótanos fora da nosa terra porque xa van máis de 60.000 mozos e mozas galegas que xa se foron do noso país. Como tantos galegos e galegas, a miña familia emigrou, os meus avós emigraron, os meus pais emigraron, o meu irmão emigrou, os meus primos marcharon, as miñas amigas marchan, e eu digo, xa abonda, quero traballar na miña terra, quero vivir aquí, en Ourense. Castelao dicía, o galego non chora, o galego emigra. E eu digo, nin choremos, nin emigremos, berremos e loitemos todos xuntos. Non podemos permitir isto, non podemos permitir que nos rouben o futuro. Por iso, temos que reivindicar a nosa soberanía nacional, porque só podemos salvarnos nos mesmos, só gobernándonos a nos mesmos conseguiremos un futuro. A min non me valen, ni me creo, as mentiras do Partido Socialista e do Partido Popular, porque a eles nunca lle importou Galiza, nunca lle importou a mocidade e nunca lle importou o noso paro nin os nosos problemas. Por iso, pido vos hoxe aquí o apoio para o nacionalismo e a esquerda, o apoio para o Bloque Nacionalista Galego. Non deixemos que nos gobernen desde Madrid. Nunca máis podemos permitir iso. Por iso, para facerlles fronte, gobernemos nosa terra, porque en Bloque podemos.